Ahora sí que estamos. Bueno, moi ben. Bos días, benvidos a Quiroga, benvidos ao Museo Xeolóxico de Quiroga e benvidos ao Xeoparque Mundial da UNESCO das Montañas de Caurel. Vamos ca tradicional visita de salesianos de Ourense a un dos centros de interpretación do Xeoparque da Montaña de Caurel. Inda que non vi desde moi longe, o primeiro que vou facer é facervos unha presentación de onde estamos, a vista deste panel. É un panel que, bueno, está no Museo Xeolóxico, pero está tamén en outros centros de interpretación porque é un mapa de situación, no que se destacan distintos enclaves agrupados por temáticas, para que vexades, estades nun xeoparque, non só se fala, lógicamente non só se fala de xeoloxía, falase de moitos outros aspectos do noso patrimonio. Estades moi cerquiña. De feito, cando entrades a este museo, as montañas que quedan a vosas costas, a parte de arriba, xa é a provincia de Ourense. O Xeoparque da Montaña do Caurel está enclavado no extremo sur da provincia de Lugo. E vades a ir hacia a parte alta da montaña, a parte nororiental, vais estar no noso límite coa provincia de León. Inda que sodes de moi cerca, alguén coñecía as montañas do Caurel, Quiroga e demais? Un pouco, pero vexo caras de pouco. Sin embargo, a Ribeira Sacra, sí, claro. Sí. Bueno, ese é unha das nosas loitas, que o sur da provincia de Lugo é a Ribeira Sacra, pero tamén son as montañas do Caurel. Son unhas montañas que son importantísimas. Sabedes que a Comunidade Autónoma de Galicia está separada do resto da península, da meseta, polas serras orientais. Unha das serras orientais que está, a parte que está máis ou menos no centro, son as montañas de Caurel. Montaña que é relativamente pequena, pero moi importante. Bueno, pois este territorio que está enclavado no sur da provincia de Lugo está representado este mapa, formado por tres concellos. O digo así porque é moi importante para a historia que vou contar. Ribas do Sil ao sur, están unidos ao norte polo río Sil, Quiroga e no norte Folgoso de Caurel. Son tres concellos que ocupan unha superficie que non chega aos 600 km cadrados. Temos entre todos unha poboación que anda aí bailando nos 5.000 habitantes. Con isto que xa queda dito unha das problemáticas desta zona. É unha zona moi despoblada, con unha densidade de poboación moi baixa. Temos as densidades de poboación máis baixas de Galicia. Por exemplo, o concello de Quiroga, porque non tradicionalmente se fala do concello de Folgoso, pero o concello de Quiroga ten 320 km cadrados. É o quinto en extensión de Galicia. Só hai 4 concellos máis grandes que o de Quiroga. E temos unha poboación que anda aí nos 3.100 habitantes. Densidade de poboación baixísima. Se nos espallamos por aí polo territorio, igual tardamos en atoparlo. Vale? Pois esa define bastante cual é a realidade desta zona, non? Se encima añadimos que a nosa pirámide de poboación está totalmente invertida, pois xa queda definido cual é o territorio no que vivimos. Porque hai moita xente que ven e entran como entrar despois, seguindo o curso do río Lor, despois entrando o curso do río Sil, e todo o mundo dice, que río máis grande, porque o río Sil é un río moi grande. E cando se entra na meseta sucede o mesmo. Entrase por o curso do río Sil e se chega a unha zona chaira que é onde están enclavadas as dúas poboacións máis importantes do sur do xeoparque, que son Quiroga e Consuelo. E un pode pensar, bueno, pois non está tan mal, porque son dúas poboacións grandes, que tenen servicios, que normalmente se ve xente pola calle e demais, pero eso non é a realidade desta zona, non é a realidade deste xeoparque. A realidade son máis de 200 aldeas que están entre 350 e 1100 metros de altura, aldeas nas que prácticamente non queda poboación. Por sorte, de momento, non hai moitas que estén abandonadas. Si hai alguna, pero non é a grande xeral. Hai pouquinhas que estén abandonadas. Pero quedan 1, 2, 3, 4 casas habitadas. Vades a estar na Seara, vades pasar pola Seara. A Seara vades a ver que é unha aldea enorme, é unha aldea que está emplazada nun lugar moi chulo, bastante bo para vivir, tiña os seus pastizais e demais.
E chegaron a superar os 300 habitantes. Vale saber onde se metían casi uns poucos máis de 300 habitantes nesta aldea, porque vivían máis de 300 habitantes. Me comentaban. E ahora mesmo, pois, hai habitada todo o ano, pois, hai unha casa entre unha e dúas. De xente que se resiste a marchar de ali, non? E esa é a realidade de moitas destas aldeas, de máis de 200 aldeas que ten o Xeoparque. Bueno, pois, un pouco, despois de contarvos como é xeográficamente, tanto física, máis humana que físicamente, como é a nosa zona, vamos a falar do Xeoparque. Sabes que é un Xeoparque? Parque geológico. Un parque geológico. Un parque xeolóxico, bueno, sí, son parques xeolóxicos, pero hai unha diferencia. Hai unha diferencia entre parque xeolóxico, calquera se pode declarar parque xeolóxico. Tú dices, eu teño xeoloxía, podo declarar parque xeolóxico. Outra cosa son o Xeoparque, porque o Xeoparque é unha figura, é un programa que depende directamente de UNESCO. E o coñecemento da figura de Xeoparque é bastante escaso, bastante pequeno, porque é unha figura que pasou a depender directamente de UNESCO, é un programa que pasou a depender directamente de UNESCO no ano 2015. Inda que este ano celebramos o 20 aniversario. Sí? Por qué? Porque os 10 anos anteriores, o 2015, era un programa que non dependía do UNESCO. Foi un programa que se creou a nivel mundial, con unha serie de socios, e é que ata o ano 2015 non pasou a depender directamente de UNESCO. O sea que é unha figura moi novedosa, un programa moi novedoso. De acordo? Cuáles son os outros programas de UNESCO, as outras figuras de UNESCO para distinguir zonas e demais que teñen importancia? Pois o máis coñecido é Patrimonio da Humanidade, e despois están tamén a Reserva da Biosfera, que seguramente que vos sona moito máis, non? Entón, pois, no ano 2015 incorporáronse os xeoparques. É unha figura moi novedosa, é unha figura restrictiva, só hai pouquiños máis de 200 xeoparques en todo o mundo, sí? Para que vexades que, claro, se vemos Reserva da Biosfera, vemos lugares que son Patrimonio da Humanidade, hai moitísimos máis. De momento, digo, porque sempre digo que é unha figura restrictiva, restrictivos tamén eran a Reserva da Biosfera, foron crecendo exponencialmente. Hai pouco máis, en torno a 90 en Europa. En España agora mesmo hai 17, incorpórase o 18 en abril deste ano. E en Galicia, pois, no ano 2019, Montaña do Caurel fomos declarados xeoparque, e o ano pasado incorporouse a rede Cabo Ortegal. Vedes que en Galicia temos un xeoparque que está na costa, que ten unha xeoloxía moi destacada, e é un xeoparque na montaña. Que é un xeoparque? Pois un xeoparque, literalmente, é un lugar que ten unha xeoloxía destacada, a que se lle une ao resto do patrimonio, porque os xeoparques non só falan de xeoloxía. En torno a ese patrimonio, e non distingo patrimonio natural nin patrimonio cultural, en torno a ese patrimonio, somos capaces de artellar un proxecto de desenvolvemento. O sea, que a primeira pista para entender que é un xeoparque é un proxecto de desenvolvemento. Eso é dito así, pode sonar moi radical, pero realmente os xeoparques son proxectos de desenvolvemento. Son figuras que se lle conceden aos territorios para que se desenvolvan. Para que se desenvolvan. Ademais deso, os xeoparques teñen outras características, teñen que ter uns límites ben establecidos, neste caso moi ben definidos, mellor dito. A antigua comarca de Quiroga, estes concellos xa compartían servicios. A partir do 2016 se empezou a traballar nun proxecto para que nos declararan xeoparques. Tens que ter un inventario de todo ese patrimonio, empezando polo inventario, lógicamente se prima o inventario xeolóxico, pero despois temos un inventario de todos os aspectos, tanto do patrimonio natural como do patrimonio cultural. Se traballa nun proxecto educativo,
se traballa nun proxecto educativo. Estas visitas que facedes aos nosos centros de interpretación forman parte do noso proxecto educativo. Estamos divulgando como é o noso territorio de cara ao exterior. E ao mesmo tempo, traballamos en colaboración cos centros educativos do territorio que teñen, para que entendades, casi como unha materia que fala de distintos aspectos do xeoparque. Acabamos de ter un taller moi chulo para que máis ou menos vexades como se traballa nos xeoparques. Acabamos de ter nunha das nosas aldeas un taller para explicar aos escolares de primeiro da ESO e sexto de primaria por que nas montañas do Caurel hai fósiles. Que iso é unha pregunta formulada que pode parecer moi sencilla formulada así, pero que toca moitos aspectos do noso patrimonio. Interveñen as rochas, interveñen a deformación das rochas, etc. Por que acaban tendo fósiles. Que non é un xeoparque? Un xeoparque non é unha figura de protección, porque iso xenera dudas, non? Porque parque natural, parque nacional son figuras de protección. Xeoparque non é unha figura de protección. O xeoparque non dicta normas. No xeoparque non se dice se pode facer isto, se pode facer aquilo. Si que o xeoparque está obligado a velar porque se cumpla a normativa existente nos distintos territorios. Por exemplo, na montaña do Caurel, o 60% ou non 60% do noso territorio está protegido pola rede Natura. Entón, esa é a figura que impera. É incompatible con outras figuras de protección un xeoparque? Pois non. Montaña do Caurel moi ben podería e debería ser parque natural. Non é incompatible. Ocurrenseme xeoparques españoles que son parque nacional, parque natural, reserva da biosfera e patrimonio da humanidade, como pode ser Sobrarbe, a zona de Ordesa e Monte Perdido. O sea, teñen un conglomerado, o sea, un lugar moi importante con máximas figuras de protección, que é o que lle debería suceder a esta zona. Somos reserva da biosfera tamén. Esa reserva da biosfera que se chama Ribeira Sacra, Serra de Ouriño e Montañas do Caurel. Entramos aí casi con calzador. Xa sei que isto se está grabando e está ben que se escoite, que primeiro foi a Ribeira Sacra, como non chegaba á superficie, añadiron a Serra do Ouriño, que non seguía sen chegar á superficie de zona núcleo, incorporaron as montañas do Caurel. Como podedes moi ben imaginar e ver, cando coñezades esta zona, que a nadie se lle pode ocurrir facer unha reserva da biosfera no sur da provincia de Lugo e deixar fora a montaña do Caurel. Pero, bueno, son estas cosas, somos reserva da biosfera e probablemente dentro de algún tempo tamén vamos a ser patrimonio da humanidade dentro dese conxunto que é a Ribeira Sacra, dese caixón desastre. Centro de interpretación. Hoxe vais a visitar un centro de interpretación que é o Museo Xeolóxico de Quiroga. O Xeoparque Montaña do Caurel ten 8 centros de interpretación distintos que interpretan distintos aspectos do noso patrimonio. En Quiroga temos un museo etnográfico e un museo xeolóxico. En San Clodio, no Concello de Ribas de Sil, está o Centro de Interpretación da Minería Aurífera e o Centro de Interpretación do Río Sil. É o único centro de interpretación que ten o Río Sil, o río máis importante de Galicia, pois está en Ribas de Sil, está no Xeoparque. As covas que están de moda, que se puxeron ahora moi de moda co crecemento dos novos descubrimentos de Simaraderas, ese lago de cor azul turquesa que saliu en todos os medios de comunicación. Tamén temos o noso centro de interpretación, que está na aldea de Meiraos, e hai dous centros de interpretación que teñen un encanto especial porque son de titularidade privada, son de dúas fundacións. O centro de interpretación, a Casa de Museo de Nogoneira, na aldea de Parada, o poeta por excelencia, un dos poetas por excelencia destas montañas, e acaba de incorporarse na aldea da Seara tamén o Centro de Interpretación de Música Galega de Raíz, da Fundación Legal do músico e investigador Xavier Blanco. Tivemos a sorte que este músico e investigador da Costa decidira o lugar para
desenvolver o seu gran proxecto por a aldea da Sala. E dito isto, vamos a empezar a desgranar o que é a xeoloxía das montañas de Caurecho, do xeoparque. Antes de empezar con os nosos elementos máis importantes, gústame facer unha reflexión ca xente que nos visita a vista deste panel sobre algo que é tan importante como o tempo en xeoloxía. ¿Sí? Cando se fala de xeoloxía hai que ter en conta que a nosa escala de humanos para medir o tempo é insignificante, porque a xeoloxía basicamente por unha cousa, porque a xeoloxía non fala da historia da humanidade, a xeoloxía fala da historia do planeta no que vivimos, e o planeta no que vivimos nos din os científicos que se formou hai 4.500 millóns de anos. A min decir 4.500 millóns de anos costame tan pouco como decir 20 séculos. O que pasa é que o significado non é o mesmo. Na nosa mentalidade de humanos, que estamos recén chegados a toda esta historia, 4.500 millóns de anos escápasenos. E é determinante por unha cousa, porque cando falemos co clima deste planeta cíclicamente se enfría, non é algo que suceda ben unha glaciación, non é algo que suceda de xeito repentino nin de xeito armónico, non pasan X anos hai unha glaciación, son cousas que suceden de xeito sin transformacións lentas, pouco aleatorias se queremos, ou chocan as placas continentais, e todo isto, pois, chocan as placas continentais e elevas as montañas, pois todos pensamos en algo traumático, en algo e é todo o contrario, é algo que sucede de xeito extraordinariamente lento, ¿sí? Porque hai que ter en conta que a corteza terrestre deste planeta levase transformando desde que se formou de xeito extremadamente lento, ainda que probablemente se nos veñan á cabeza fenómenos que a transforman de xeito rápido e traumático, como pode ser un terremoto. Vale? Vide por aquí. Vamos a ocupar esa parte para esa vista brevemente. Entrar ben até aquí para que coñan todos os compañeros, para que todos os compañeros podan ver a un territorio que aspira a ser xeoparque ten que cumprir unha condición inexcusable, que é que ten que ter un elemento xeolóxico de relevancia internacional, como mínimo. Que hai xeoparques que teñen máis de un. De feito, Montaña do Caurel, o noso elemento xeolóxico de relevancia internacional aparece neste inventario en 4 lugares distintos. De acordo? Que é un elemento xeolóxico de relevancia internacional? Pois hai un inventario que aparece recollidos, un inventario que está crecendo, creo que foi desde os anos 80, que se vai renovando, que se vai habendo incorporacións, e en este inventario, dende os seus inicios, aparece o noso elemento xeolóxico de relevancia internacional, que se chama as dobras deitadas das montañas do Caurel. Un conxunto de pliegues que teñen unha forma moi especial. Tan especial que están nese inventario porque é un elemento que sirve para explicar unha estructura que é relevante a nivel global. ¿Sí? Vedes esta paisaxe? A verdade é que boto de menos que esta foto non fora un chisquiño máis grande cando diseñamos. Bueno, é algo que está a escasos 9 kilómetros. Esta é unha parte do noso elemento xeolóxico de relevancia internacional. Vale, pois vamos a ver. Que é o que vedes aquí? É unha foto de... Que vedes nesa foto? Vamos a empezar polo máis básico. Que se ve nesa foto? É un paisaxe de montaña. ¿Sí? Vale.
Que máis vemos na foto? É a típica paisaxe que se ve nestas montañas, nas montañas de Galicia. Sí? É un paisaxe que ten un gran bosque, como a de esa Rogueira ou... No veo bien, la verdad. Así que... Acércate un pouco. Me acerco, me E acerco. así tamén no grabo. Eso. La barbenga. Ah, no tiene muchos árboles, no. Non ten moitos árboles, non é un bosque. Non é un bosque. É un paisaxe que casi podemos decir que é extraño para que suele ser frecuente, non? Por qué? Supoñede algo, porque non é a típica paisaxe que se ve aquí. Se salimos e miramos para a montaña de frente, non vamos a ver nada parecido a isto, ni se miramos hacia o oriente tampouco. Por qué? Porque nesta paisaxe se vense as rochas, vense os afloramentos rochosos. Si vamos a picos de Europa, sin ir a picos de Europa, a Ciana ou a Bavia, que están aquí moi cerquiña, vemos que as rochas afloran por todos os sitios. E aquí non é frecuente, as nosas montañas son moi verdes, as rochas prácticamente non se ve. E aquí, sin embargo, estamos vendo aflorar as rochas, non? Sí? E esas rochas, diríades que teñen unha disposición normal. Teñen unha disposición normal. Vamos a ir desde o principio. Todos sabemos que as montañas nas que as vemos cobertas de verde non son montón de terra. Sí? Neso estamos todos de acordo. Que por dentro teñen unha estrutura que normalmente suele ser rochosa, excepto en casos como pode ser unha duna ou algo así, non? Todas esas montañas que vemos cobertas de vegetación, por dentro teñen unha estrutura rochosa. Cando sucede o que sucedeu neste caso, que o encaixamento dun río e unha elevación e demais favorece que se vexan as rochas, pois vemos como é a estrutura. Isto non se o Parque das Montañas do Cabrel non só sucede aquí, sino sucede en Castrodares, sucede en varios valles. Bueno, pois botades para aquí agora que vamos a ver isto, que é algo que me interesa que vexamos. A disposición dos materiais na corteza terrestre é a disposición normal na corteza terrestre é esta. Unhos materiais solapados por riba dos outros, ¿sí? De xeito ordenado, se quere. ¿Sí? Poderíamos decir que unha capa máis clara, que pode ser un tipo de material, outra capa máis oscura, etc. Podemos tamén pensar nun pastel, ¿sí? Nunha tarta. Unha tarta na que ponemos unha base de galleta, unha capa de chocolate, unha capa de nata, e despois tamén incluso podemos cubrir para que non se vexa a estrutura, como sucede con estas montañas, que se cubren de este manto vegetal, que tamén ocupa parte da vosa saída. E esa tarta ao mesmo tempo ten unha estrutura para que a tarta este ben feita. De acordo? Bueno, pois, se a esta parte da corteza terrestre lle imprimimos unha forza, que é o que sucede co empuxe das placas continentais, que pasa? Que esas capas se van doblando. Si se producen situacións anómalas, eses materiais poden chegar a romperse. E se non, que fan? Vanse plegando. Vedes? Un pliegue sencillo que cada vez se vai facendo máis complexo. ¿Sí? E chega un momento que incluso pode chegar a ajustarse. Hai un elemento que se chama eixo de flexión, que é unha liña imaginaria que divide estes pliegues en dúas partes, por onde se doblan estes materiais, pois pode estar a 45 grados, pode estar a 90, incluso pode estar completamente horizontal. Bueno, pois agora quero que recuperemos a visión desta paisaxe. ¿Sí?
ves a paisaxe e a que tipo de pliegue se parece este? A cual destos pliegues se parece este? Recordade que hai un elemento que se chama eixo de presión, que divide o pliegue pola metade, e que pode estar a 90 grados, a 45 grados, ou completamente horizontal. Al último. Bueno, pois eso é unha dobra deitada. É unha dobra deitada. O elemento xeolóxico de relevancia internacional chamase as dobras deitadas das montañas de Caurel, porque non só hai unha. En contra do que suele pensar a xente, que dice dobras deitadas das montañas de Caurel. É o pliegue de Campo do Leis a Foz, como se chama tradicionalmente. Eso é o que se ve en dúas aldeas. Entre esas dúas aldeas de Quiroga, que é en concreto esta zona foi declarada monumento natural de Galicia, non é só esta parte. As dobras deitadas son moitísimo máis grandes. De feito, unha boa parte deste territorio e o extraordinario deste elemento é que os seus flancos prolónganse en torno aos 12 km cara ao norte. ¿Sí? Entón, dos tercios deste territorio está sobre esta estructura. E o tercio que está cara ao sur, que é onde estamos agora mesmo, está tamén sobre estructuras que se formaron nesta mesma época, pero xa está marcado pola circulación do gran río que atravesa a montaña de Caurel, que é o río Sil. Cando se formou todo isto? E por que é determinante o entender o tempo cando se fala destes fenómenos? Mirade, hai 450 millóns de anos a disposición dos continentes ou as placas continentais, as terras emerxidas, que é onde están aquí representados, era isto. Entre 450 e 350 millóns de anos sucedeu isto. Que pasou? Que esas terras emerxidas se xuntaron, formando un único continente, que seguro que sabedes como se chamaba. Anxeia, vale. Pois eso é polo movimento das placas continentais. Non vamos a tratar de decidir porque se moven, pero móvense de xeito extraordinariamente lento. De feito, estánse movendo e nós non estamos notando nada. E estamos movendo. Porque o movimento é mínimo para un ano. Para os científicos, 5, 6, 7 centímetros por ano. Eso é prácticamente imperceptible. Pero que pasa? Que se en vez de ser un ano son 100 millóns de anos, como sucede de isto a isto, pues, o movimento sí é perceptible. É tan perceptible que cambia a disposición das terras emerxidas do planeta. ¿Sí? E iso non se detén. É unha historia que continúa. Os científicos xa están falando de que dentro de X anos, millóns de anos, vai haber un supercontinente que se chamará, xa teñen a súa nome, Nova Panxea. De acordo? Isto é cíclico. Bueno, pois hai 350 millóns de anos, cando os continentes se xuntaron, se produce un choque. Un choque que foi o que deformou determinados materiais para dar lugar á aparición destas montañas, cunha disposición, en algúns casos, tan curiosa como esta que decir. ¿Sí? A Roxenia Marisca, que empezou hai 350 millóns de anos atrás, foi a que lle deu o primeiro impulso a unha cordilleira de rango global e que ten a súa pegada moi clara na formación destas montañas. ¿Sí? Para que vexades o que vos comentaba de que a corteza terrestre está en continua transformación, o que se formou hai 350 millóns de anos originando esta gran cordilleira a nivel mundial, posteriormente se desmontou todo. De feito, o que vemos agora, estas montañas de Caurel, non son produto desta orogénese. Si o son a formación destes materiais. Despois falaremos de cuáles son estes materiais.
o que se montou hai 350 millóns de anos, rematando a Oroxenia de 250 aproximadamente, quedou casi por completo arrasado. E tivo que vir unha nova Oroxenia, que neste caso é alpina, que é a que formou o resto da cordillera Cantábrica, os Pirineos, os Alpes, o Cáucaso, o Himalaya, e lle deu este lixeiro, eses materiais que estaban tan desgastados e era todo tan baixinho, lle deu o impulso, o pequeno impulso que fixo que estas montañas creceran o que son hoxe. Vamos a falar dos materiais. Pasade para esa parte da sala. Vamos a fixar este panel. Mapa xeolóxico das montañas de Caurel. Sí, porque como me dixeche que fora tranquilo, moi tranquilo. Sí, pero sabes que pasa? Que vamos a intentar salir de F4, se pode ser, para... Vale, pues venga, vamos a dar un pouco de... Como dixeche que íbamos tranquilo. Sí, eso foi o que falei contigo por teléfono. Vale, mapa xeolóxico, que se representa no mapa xeolóxico? Eso tens que saberlo. O xeoparque, non? Sí, o xeoparque, os límites do xeoparque, sí, pero que representa un museo, o que representa o mapa xeolóxico? Cando vedes este mapa, que vos suxire? Tipo de rocha. O tipo de rocha. O mapa xeolóxico representa o tipo de rocha. Ademais do tipo de rocha, representa as idades das rochas. Esas cores, esa variedade tan grande de cores, representa tipos de rocha e idades. De acordo? Ese é o mapa xeolóxico do Xeoparque das Montañas de Caurel do ano 2020, que, a día de hoxe, temos unha versión un poquinho máis precisa. Se collemos esta representación en plano dos tipos de rocha, porque vos estaredes preguntando esta liña roxa, que significa? Bueno, esta liña roxa significa que os materiais que temos representados en plano vamos a cortalos e a separalos para ver como están dispostos, e isto é a segunda parte, que é o perfil xeolóxico. Como están representados eses tipos de rochas, como están dispostos? Pois están dispostos como se ve no perfil xeolóxico. Igualmente, de sur a norte, de norte a sur, aquí está a sur, aquí está ao norte. En amarillo temos representada a cuarcita arboricana. E como está disposta a cuarcita arboricana? Aquí temos representado en plano. O mapa xeolóxico é complexo, o perfil xeolóxico é ainda máis complexo, pero hai determinadas cousas que se ven claramente. Dúas ou tres pistas vos dou. Hai unha liña negra que o divide en dous. Estáis pensando, estos fixeron un dibuixo tan chulo e meterles a liña negra tan fea polo medio. Ten un significado, porque senón non se pintaría. Alguén pode fai algunha suposición? Non? Pois da liña negra cara arriba é a parte da paisaxe que xa non existe. Eso desapareceu. É unha recreación. Como os xeólogos creen que estarían dispostos estes materiais. En relación co que hai da liña negra cara abaixo, que é a actual topografía do terreno. Non é pintado de xeito gratuito. Está correlacionado. Ainda que eles mesmos, en determinadas ocasións, pois, poñen unhas interrogacións. Dicen, lo pintamos así porque creemos que era así. De acordo? Vale? Eso tamén que vos quede claro, non? Moitas veces neste tipo de cousas, incluso os máis destacados pois teñen moitas dúbidas, e canto máis destacados máis dúbidas teñen, que non nos quer para dúbidas tampouco. Despois, simplemente dous ou tres aspectos. Hacia cara ao norte, as capas aparecen solapadas de xeito máis ou menos horizontal cunha lixeira inclinación, sí? Na parte central xa vedes que as capas non teñen a mesma disposición que cara ao norte, é onde predominan os grandes pliegues veitados, que configuran o noso elemento xeolóxico de relevancia internacional. E na parte sur, os materiais están depositados de xeito horizontal. Non están depositados de xeito horizontal, parece un acordeón. Están totalmente plegados, totalmente dobrados, pero as dobras son distintas, non son as dobras acostadas.
son dobras, pois, eu sempre sinalo esta porque é unha dobra, parece bastante significativa, é unha dobra que ten o eixo de flexión en torno a 45 grados. Hai grandes dobras, pero son verticais, de acordo? Quais son os materiais? De xeito rápido, pasade. Vou vos enseñar así, vou facer un resumen así bastante... Vide para aquí, se non vedes. Vide para aquí. Aproximadamente o 60% das nosas rochas, das rochas das montañas do Caurel son esta. Coñecedes esta rocha? Pizarra. Pizarra, é unha lousa. É un dos 8 tipos distintos de lousas que temos nas montañas do Caurel. Por que son distintos? Porque se formaron en momentos distintos e a súa transformación é distinta, ainda que a orixe é a mesma. A orixe son os lodos que había nos fondos marinos, que en un momento estes materiais sedimentarios sufriron unha metamorfosis e deron lugar a unha rocha metamórfica como é a lousa. Esta que teño na man é unha lousa da serie de Luarca do período ordovícico, que é a que se transforma nas canteiras que hai nestas montañas para facer estas pezas que cubren os lousados. De acordo? Non todas as lousas, vades estar na Seara, a Seara son lousas do Silúrico, non son boas para isto, pero si son boas para facer cachotes e construir as nosas casas. De acordo? O 30% son esta outra rocha. Esta é unha rocha arenisca, está formada de grans de area, o 90% é cuarzo, é unha rocha extraordinariamente dura, prácticamente non se raya con nada. E como se chama? Veña, decide cosas, que isto non é para a nota. 90% cuarzo, é unha rocha que se chama cuarcita. Sí, non é moi frecuente, en Galicia, si que hai en máis zonas, pero é unha rocha moi característica da montaña de Caurel e é a rocha que viades nese paisaxe, é a cuarcita, que marca os pliegues de xeito máis espectacular. Os restos dos materiais tamén están dobrados, pero que marca realmente os pliegues é a cuarcita. Como se forma a cuarcita? Hai un experimento moi sinxelo, que cando vayades á playa, colledes un puñado de area húmeda e apretades ca man hasta que vos doa a man. E que lle pasa a esa area? Se compacta. Se compacta. Pois ese é o principio do proceso da formación desta rocha. O que pasa que non é o mesmo que nos apretemos ca man a area da playa que eses materiais de praias e costas de mares pouco profundos, nese gran choque que se iniciou hai 350 millóns de anos atrás, transformaron eses materiais nesta rocha. 4% do noso, entre o 4 e o 5%, de Dani Ballesteros, do noso territorio é esta outra rocha sedimentaria, que é a rocha calcaria, a caliza. No noso mapa xeolóxico aparece representada en azul. Está basicamente no norte, é onde están as covas, en torno a 30-40 covas temos no noso territorio. Están aparecendo calizas que non se sabía da súa existencia tamén no sur. Todavía é unha cosa que está sin publicar, pero logo se publicará. De distintas épocas temos unhas calizas moi antiguas. Estas rochas ten unha característica que a define moi ben, que é que se disolve relativamente fácil, como sucede nas cousas na natureza, coa auga. Iso é o que dá lugar, en moitas ocasións, ás covas. De acordo? Ainda que agora vamos mal de tempo, non me resisto a falar dunha rocha que é moi característica deste territorio. Se deixades tentades saber que hai unha mancha verde na parte sur-occidental. Vale? Esa é aí, nesa zona onde aflora, unha rocha que se chama Ollo de Sapo, que é esta que teño na mão. O ollo de sapo é unha rocha é unha rocha intrusiva, un tipo de neis moi característica, é que aflora pois, en determinadas zonas da Península Ibérica, entre elas pois, no seu parque das montañas do Caurel. Ten os mesmos componentes que o granito, cuarzo, feldespato e mica, o que pasa que no granito aparecen, por dicirlo así, de xeito rápido, desordenados, e é
no ollo de sapo están ordenados, aparecen formando iso vese millor nesta, está como láminas, de acordo? E é unha rocha moi espectacular porque o cuarzo do ollo de sapo desprende un brillo azul. Esta rocha, se a humedecemos e a vemos a luz do sol, ten un aspecto azulado, de acordo? E chamase así, chamase ollo de sapo, non ojo de sapo, ni en inglés non sei como lle correspondería, chamase ollo de sapo. A persona que a caracterizou puxo ese nome, as persoas que a caracterizan. Vale? Alguna cuestión hasta aquí? Simplemente unha cosa, que pasa co granito? Porque non vos estáis preguntando por que non falo de granito. Mirade, separade un pouquinho para poder ver. Vedes unha mancha vermella na parte, no extremo oposto ao ollo de sapo, sur-oriental. Bueno, pois ese é o único granito que hai nas montañas do Cabrera, no xeoparque. Prácticamente nada, están na zona no noso límite co concello da Rúa e Petín. De acordo? Moi pouquiño granito hai. Incluso os científicos nos din, os geólogos nos din que se cree que en boa parte do sur do xeoparque ni siquiera está por debaixo, que é o que sucede en outras zonas, que se sabe que por debaixo está o ollo de sapo. Na parte norte, pues, tampouco nunca oí nada, que é o que sucede, porque creo que non lo saben, pero na parte sur, polo menos, en unha boa parte, por debaixo non está o granito, está o ollo de sapo. De acordo? Estas son as nosas rochas, e esas rochas, se vides por aquí, xa vamos un pouco máis de pisa. Esas rochas das que falamos conteñen fósiles. Sí? E que é un fósil? Un resto dun ser vivo, unha mostra dun ser vivo, un resto dun ser vivo. Un resto dun ser vivo que morreu fai moito tempo, que quedou mineralizado. Que está? Mineralizado os restos. Sí, que chega ata nós convertido en pedra, por dicirlo así brutalmente. Un resto dun ser vivo que eu añadiría ou algún proceso causado por un ser vivo que chega ata nós convertido en pedra. Unha definición así peregrina, pero que creo que entendemos todos. Por que digo o de produto ou resto da actividade dese ser vivo? Porque sabedes que hai un tipo de fósiles que se chaman ignofósiles, que son, por exemplo, os máis coñecidos as pegadas dos dinosaurios. ¿Sí? Ese dinosaurio foi andando por un leito de barro, ese leito de barro se transformou nunha rocha e esas pegadas acabaron convertidas en un tipo de fósil que se chama ignofósil. De todos os xeitos, bueno, vamos a empezar a historia polo principio. Estamos falando de rochas que se plegaron hai 350 millóns de anos, polo tanto, son máis antiguas que 350 millóns de anos a súa formación, sí? E a súa orixe. Todas as rochas do xeoparque das montañas do Cabrera, excepto unha que vamos a ver despois, porque temos un bloque espectacular, son dun período que se chama Paleozoico, que é o que está representado aquí, que vai aproximadamente de 550 a 250 millóns de anos atrás. Sí? Quero que vos fixedes en como era a vida nestes períodos. Como era a vida nestes períodos? Donde se desenvolvía a vida, mellor dito? Está na auga. No medio marino. Eran animais que vivían no mar. Decíamos que a pizarra con que se formaba? Cos lodos que estaban neses fondos. Bueno, pois é moi fácil supoñer, ainda que isto non é un proceso matemático. Eses animais que vivían no fondo do mar, en algún momento morrían e os seus caparazóns, as súas cunchas e demais, quedaban neses materiais. ¿Sí? Todo eso, pues, en un momento que era fondo mariño, salía a superficie transformado nunha rocha, e esas cunchas, esos caparazóns e demais, pues, son os fósiles que vemos nas nosas rochas. Iso é definido así dun xeito moi rápido. Ainda que sabemos que hai fósiles desde o principio do Carbonífero, tamén están sin publicar, pero sabemos que
sabemos que os hai, a nosa secuencia vai de principio do Carbonífero para atrás. Que tipos de animais? Bueno, pues moitos deles vos van a sonar raros, como os arqueociatos, como os braquiópodos. Os braquiópodos sonan vos raros, pero que é un braquiópodo? Alguén sabe como era un braquiópodo? Como un berberecho, como un son os braquiópodos, porque estas cosas teñen nomes raros, pero son cousas bastante coñecidas. Sí que vos sonan os trilobites. Sí, os trilobites sonan, é un animal que eu sei que vos sona. Nese panel temos dibuixado un moi chulo, nadando. Sabedes que o trilobite, para alimentarse, se desplazaba polo leito marino, polo fondo do mar, e deixaba unhas marcas. Vedes? Temos varios trilobites que se van desplazando, alimentándose polo xeito marino. Outro día, un paleontólogo, a raíz de novos yacementos que están aparecendo, explicou unha cousa moi curiosa, que cando atopamos esas marcas nunha liña recta, moitas veces de moitos metros, é que o individuo se estaba desplazando dun lugar a outro, non se estaba alimentando. Cando se están alimentando? Cando o seu recorrido é sinuoso. Iso é cuestión de lógica que moitas veces nunca se pensa. Como, por exemplo, nesta placa que temos aquí. Un trilobite que se desplaza por eses fondos lodosos vai deixando unhas marquiñas. ¿Sí? Esas marcas cúbrense de sedimentos e eses sedimentos, ese recheo, acaba endurecéndose, transformándose nunha rocha. Pois iso é o que sucede o que vedes aquí. É un himnofósil que se chama cruciana. Unha cruciana son as marcas que deixaron os trilobites nos seus desplazamentos polo leito mariño, e que chega ata nós formando con estas formas tan complexas. Neste caso, non un só trilobite, varios trilobites alimentándose fixeron todo este dibuixo. E este é unha peza que procede da aldea de Sotón da Seara. Non vai a parar ali, pero vai a pasar por ali. A canteira coa que se construíu, de onde sacou a rocha para construir a aldea, nun dos seus niveis contiña estes restos fósiles. E creemos, prácticamente estamos seguros, que é a placa de cruciana máis grande que hai en Galicia. E isto chegou a nós porque o efecto xeoparque se empezou a xente a falar destas cousas e se creou unha rede de informantes así de xeito espontáneo. A xente empezou a darlle importancia aos pliegues, os tipos de rocha e a marcas que non son normais na rocha. Un WhatsApp e depois teño un banco ao lado da casa que ten esta rocha, está parcialmente cuberto de terra e xa dixen, isto é unha cruciana. Efectivamente, mandamos as fotos aos nosos especialistas e nos pediron que intentáramos baixar. O sea, que era dun particular na súa casa. Sí, estaba nun banco ali ao lado do paso das escaleras. Un deses compros que fixeron dunha casa, pois apareceu. E iso nos levou a buscar a canteira de onde saíron e efectivamente na canteira onde saímos seguimos atopando crucianas, algunas das cuales están exentas e estaban por aí. No propio sustrato, pois onde se poden ver. É algo, pois, moi de xeoparque por eso, porque todas estas cosas a nadie sonaban e de repente, pois, a xente empezou a relacionar. Hai unha serie de individuos que se dedican a buscar estas cousas e entonces se poñen en contacto con nós e todo ten a súa historia. Só para o propietario, que decidiron que non era o propietario, que era de todos os do povo, se xuntaron para decidir se a deixaban baixar ou non. Nos dixeron que sí, cunha sola condición, que é que se era para o Museo de Quiroga, sí, para ir para fora, non. Porque o compromiso que adquirimos é que ten que estar aí. Vale? Alguna cuestión acerca dos fósiles? Non me resisto tampouco a contarvos outra historia que tamén é bastante chula. Aquí é algo que tamén se superou, que logo vamos a expoñer outro tipo de restos.
son moi frecuentes os chamados crinoideos. Parecemos unha planta, non? Non é unha planta, é un animal que vive anclado os fondos, non? Ten un tallo de distintas ramificacións para que se alimenta e demais. Son moi frecuentes nas montañas de Gabres. Por riba da Seara aparecen frecuentemente, te vas andando por un camiño na calera e aparecen restos de crinoideos. Os restos de crinoideos que temos aquí dibuixados, aquí temos un esquema moi chulo para que se vexa como era. Os restos de crinoideos que aparecen nas montañas do Cabrel pois son simplemente uns circuliños blancos, se vos acercades podedos ver aí, que son as distintas partes do seu tallo, cando aparecen en sección, ou en todo este bloque que está collido da zona da Lagoa da Lucenza, como un muelle, en sección, esos dos puntiños vermelhos que temos aí marcados. É o que aparece, son moi frecuentes. Agora na zona de Secena, crinoideos máis modernos aparecen mellor conservados que estes. Bueno, pero para que vexades como eran estes animais que viviron hai uns anos atrás, trouxemos unha placa dunha zona como é Marruecos, no que as rochas sufriron moitísimo menos, entón están moitísimo mellor conservados. Estas rochas tedes en conta que se formaron dende casi 600 millóns de anos atrás e que 350 millóns de anos atrás isto sufriu como un cataclismo, que é a Xenia Marítima, que apretou, formou os pliegues e demais. Todos os fósiles, lógicamente, sufriron. Sí, por eso chegan prácticamente gozados. O mismo sucede cos trilobites. Os trilobites, temos expostos algún trilobite de Marrocos que se lle ven, parece que está sonreíndo o individuo. Sin embargo, aquí son como dibuxiños ligeiramente gozados na luz. Sabe se que usou, e é moi interesante que se sepa, pero paleontolóxicamente os paleontólogos aí teñen pouco que vale. Vamos a dar un salto enorme de moitos millóns de anos, que é o que permite de interpretación, porque, decíamos, a nosa secuencia interrúmpese a principios do Carbonífero e vimos en torno a 2 millóns e medio, 3 millóns de anos atrás. Vedes que é un salto enorme e que sí que é fácil expoñelo teóricamente, pero é moi difícil pensar e concentrarse. Aparecen os grandes mamíferos do Cuaternario, animais que viviron nas montañas de Cabrel, por moi sorprendente que parezca, viviron nas montañas de Cabrel, e o sabemos porque nas nosas covas aparecen os seus restos fosilizados. De acordo? Animais como o oso das cavernas, o rinoceronte laúdo, o tigre dientes de sable, o león das cavernas, o mamut, o bisonte estepario, son animais que viviron nas montañas de Cabrel, e o sabemos non porque o dixeron o señor ministro que escribiu un libro. Eso está escrito no libro, na bibliografía, porque nas covas apareceron restos destes animais. De acordo? Sabedes que hai unha cova que se chama Cova de Eirós, que está fora do seu parque, pero dentro da montaña do Cabrel. O outro día tuve unha alcaldesa de Triacastela, tuve aquí, e eu vou polo norte hacia Triacastela, non me parece que salga da montaña do Cabrel. Estamos de acordo, efectivamente, nadie pode dubidar eso. Bueno, Triacastela está a Cova de Eirós, e a Cova de Eirós é o principal xacemento na actualidade para o estudio da prehistoria de Galicia. Sí, ali están aparecendo restos de moitos destes animais que acabo de citar. Apareceron casi as únicas pinturas rupestres que hai en Galicia. Creo que máis pronto que tarde nos dirán que teñen algún resto de Neandertal, que botará para atrás moitísimo os restos fósiles humanos conocidos en Galicia, que despois para nada, pues agora invitamos a que lle botedes un vistazo a nosa colección e volvendo a incidir na definición de fósil, resto de animal ou planta, ou produto deses animais ou desas plantas, como poden ser os sinofósiles, como son as cuciadas, e uns fósiles moi cachondos, que son os coprolitos. Alguén sabe que é un coprolito? Coprolito é unha palabra moi elevada, porque é unha merda fosilizada, é a caca de distintos animais fosilizados.
E eu vos lo digo porque non tiñamos coprolitos, acabamos de incorporar os coprolitos. Están aí na vitrina do entorno de la U. Si queredes, pues podedes acercar para ver como fosiliza a canta, ¿no? E os paleontólogos, cando se atopan, ponense moi contentos, porque teñen un montón de datos da alimentación eléctrica. Vale, alguna cosa que os llama atención? O algo que queirades que comentemos? Pois vamos a unha pregunta logo. A chegada dos países. Temos dous restos de mamut. ¿Sí? Que son este e este. Un creo que está bastante claro. ¿Sí? Un colmillo. ¿Sí? E o outro que é? Unha? Non é unha. A ver, é complicado. A veces que ten vindo algún grupo e alguén que os viu a complicado. Que vos parece que pode ser? É unha moa. Sí, é unha peza dental, dice a vosa compañera, e efectivamente é unha peza dental. A xente pensa que, claro, non vai ser unha moa de mamut, que é moi grande, pero o mamut era un animal moi grande. E tiñanas colocadas na posición que está eso, a raíz hacia baixo, e a parte de arriba era como a serrada, ¿no? Para machacar os alimentos. ¿Sí? Venga, vamos a ver más cosas. Cabezón tienes, Manuel. Pasa para aquí, por favor. Ponemos aquí alrededor. Vamos a concentrar en torno a este bloque porque vamos a falar de un período que tamén foi determinante nesta montaña. ¿Sí? Este bloque é o que vos comentaba que é a única rocha que hai no seu parque que non é paleozoica, que é o mesozoico, da época dos dinosaurios. Chámase Diabasa. E é unha rocha que predomina, é unha das rochas predominantes na aldea da Seara. ¿Sí? Veredes que hai moitas casas que na base da casa, nas primeiras fiadas, teñen Diabasa, porque é unha rocha moitísimo máis competente que a lousa coa que construyen. Entonces, en contacto co chan, colocaban a rocha máis competente. En este caso, é a Diabasa, que é unha rocha máis moderna. O motivo de que este aquí non é ese. Este bloque foi traído da Seara, porque imos a falar de algo que pasou nestas montañas. Eu quero empezar a historia do seguinte xeito. Este bloque o atopamos nun lugar en donde non existe este material. Quen credes que o puxo ali? Un glaciar, sí, efectivamente. A resposta foi así moi clara, porque os dinosaurios, o aire, a chuvia, bueno, moitas hipótesis. Neste caso, un glaciar. Isto sirve-nos para introducir que o clima deste planeta é cíclico, e que en determinados momentos se enfría de xeito brusco, durante miles de anos. Entonces, imaginad o que vos vou a contar. Si durante miles de anos está nevando, porque nas zonas altas as precipitacións son de forma de neve,
esa neve acaba por seu propio peso transformándose primeiro en neviza e despois en xeo, e ese xeo por seu propio peso tamén, cando hai unha acumulación moi grande, empeza a desplazarse polas ladeiras abaixo, fórmase o que se coñece como unha lingua glacial. Vedes que isto xa non é falar do Roxenia Varisca, que é algo que sucedeu hai 350 millones de anos. Isto é algo que nos acerca bastante ao presente, porque hai unha datación, se fixe unha datación de varios restos de rocha afectada polo xeo na montaña do Caurel, que estamos falando entre 23.000 e 15.000 anos atrás. Isto xa é moito máis próximo. Sigue sendo unha barbaridade de tempo a escala humana, pero xa é bastante máis próximo. De acordo? Estas ladeiras destas montañas tan suaves, porque non ten tampouco moito que ver como, por exemplo, o Pico de Europa, pondo ese exemplo, porque é algo que casi todos coñecemos, que son pendientes moito máis escarpadas, foron moi proclives a que se formaran estas linguas glaciares. De feito, todo o val da Seara, pois, creemos que estivo a xulgar por distintos restos que estiveron ocupadas polo xeos. Esta rocha que vos decía que é dun material que non hai onde atopamos, sí que o atopamos na parte alta da montaña. Na parte alta da montaña hai uns afloramentos desta rocha. Pois ese xeo arrancou do sustrato a rocha, a envolveu durante miles de anos e lle foi dando esta forma lixeiramente redondeada, e ademais pois, está como arañada. Se nos acercades vades a ver que ten como arañazos, que técnicamente se chaman estrías, que se produciron, pues, provocou ese arrastre do xeo e o rozarse unhas contra as outras. Desapareceu o xeo e estas pezas quedaron por allí espalladas. De acordo? Eso é un dos restos máis evidentes que nos axudaron a pintar no noso mapa xeomorfolóxico determinadas zonas en cor morado que vedes aquí, que son as zonas nas que en algún momento, entre 23 e 15.000 anos atrás, estiveron cobertas polo xeo. De acordo? Vedes que hai determinados elementos que aínda lle viñeron a dar unha forma distinta a estas montañas que venen de tantísimo atrás. De acordo? E iso é algo moi significativo para un territorio tan pequeno, que, recordade que vos decía que o xeoparque ten menos de 600 km², e dentro destes 600 km² conserva restos dunhas montañas moi antiguas que, ainda encima, nunha parte da súa historia viñeron os xeos da última glaciación a darlle este último retoque. As montañas do Caurel teñen os restos de glaciarismo máis importantes do sur de Europa para altitudes baixas. Isto cada vez que o digo casi me costa decirlo, pero realmente é así, porque estando a 40 km de Trevinca ou moi cerquiña de Alto Bierzo, Laciana, Fabia, Peñoviña, que teñen restos de glaciarismo moitísimo máis importantes, pero claro, a súa liña de carga está por encima dos 2.000 metros, e aquí os restos de glaciarismo máis altos que atopamos están en torno a 1.500, nada máis. Os xeomorfólogos, os xeógrafos, os xeólogos que se dedican ao estudio dos glaciares existentes nas montañas do Caurel fan un símil, nos din que se parecen moito aos actuales glaciares de Patagonia, que sendo en alturas moi baixas teñen moitas similitudes. De acordo? Pois veña, vamos a ver máis cousas. Xa, para salir en tempo vamos ir directamente que para dibuixar un mapa xeomorfolóxico
para recrear como eran os glaciares da Montaña do Cabrel, non só sacudos materiais, que o que vemos aquí teñen unhas características parecidas, ya que son bastante máis pequenos, sino tamén a paisaxe. As formas da paisaxe, hai determinadas formas de modelaxe que só dá o xeo. Seguramente que os vosos profes vos explicaron os vales que teñen en forma de U, a diferencia dos vales que teñen en forma de V. O vale en forma de V, que é erosionado por un río na súa parte máis baixa, ten esa forma. Se a sección dunha lingua glaciar é en forma de U, cando ese xeo se retira, o val queda en forma de U. Se puderades ver o val da Lucenza desde arriba cara a Seara, veríades que ten, polo menos nunha das súas ladeiras, unha clarísima forma U, vale? E iso tamén son cosas que buscamos para reproducir, para recrear como serían estes glaciares da Montaña do Cabrel, vale? Total, lo podemos por aquí, podemos aquí decir. Porque chegou o momento de presentarnos a ela. Falamos de fósiles do Paleozoico, como os trilobites, falamos dos grandes mamíferos do Cuaternario, o rinoceronte laúdo, os das cavernas. Chegou o momento de falar dos fósiles humanos, de cuáles son os fósiles humanos máis antigos coñecidos en Galicia. O resto fosilizado dun humano máis antigo de Galicia é unha moa, veíamos unha moa de mamut, hai unha moa infantil da cova, procedente da cova de Valdevara, no concello de Ferrear. Non son Montaña do Cabrel, pero é o entorno da Montaña do Cabrel. Unha cova situada a baixa altitude, na que se atoparon moitos restos fósiles, entre eles unha moa infantil, que está datada de 17.500 anos. De 7.500 anos non é nada comparado coa esta especie que están caracterizando na Tapuerca, que nos son a todos de torno a 1 millón de anos atrás, primeiros europeos. Bueno, en Galicia, de momento, o fósil humano máis antigo ten 7.500 anos. Eu creo que pronto, procedente de Cova de Eirós, vai a salir, están nun nivel que está en torno a 40-45 mil anos atrás, van a decir que teñen restos de algún neandertal. De feito, teñen útiles neandertais. Elba, procedente de unha cova, as covas da Montaña do Cabrel vénense estudiando, e a mí gustame dicir de xeito histórico, porque nos anos 70 que foron as primeiras inclusións destas covas, os hechos sistemáticos, os teleólogos, en colaboración con científicos, e os científicos en colaboración con os teleólogos, fixéronse notables achádegos, entre eles, no extremo norte do parque, nunha cova que se chama Xunio de Chando Lindeiro, porque está no límite de Pedrafita do Cebreiro con o bosque do Cabrel, apareceu un xacemento fósil de osos, a maioría deles del víboro, en que tamén apareceron fragmentos de lobo, e unha cantidade de restos humanos. De acordo? Estes restos humanos que están representados en aquel esqueleto, que partes do corpo son os que apareceron en Xunio de Chando Lindeiro, son os que permitiron chegar a esta figura, que é o tipo que investigou e chamou Elba. Elba é unha celta que significa a que ven das montañas. E ademais se deu a feliz circunstancia que quero supoñer que o equipo que investigaba o ignoraba, que a muller de Uxío Novoneira, que é o poeta da Montaña do Cabrel, chamase Elba. Entón, pois, eso foi todo moi aclarado. O primeiro que fixeron con estes restos foi datar a súa antigüedade. Estou falando dos restos de Manuel Gato. Igual que moitos dos restos que a acompañaban. No que destacan os restos de 3-4 grandes uros. Alguén sabe que é un uro?
Sí, son os ancestros das vacas actuales. Sí, pero bueno, explícate ben, porque non vos de vergonha, que isto ten que ser duro. 3-4 grandes uros, os uros tiñen un aspecto moi parecido ás vacas, estas vacas que teñen este aspecto primitivo, como as cacheras, como as caldelar, unha formamenta moi poderosa, ainda que tiñan unha diferencia moi grande, que son bastante máis grandes. Estas vacas que acabo de decir, a cachera e a caldelar, son pequenas, son vacas pequenas, e os uros eran enormes, eran uns bóvidos enormes, que se precipitaron desta cova, igual que se precipitaron pues, varios avarís, lobo, algún cabalo, e os restos de pues esos restos se dataron con carbono 14, e o primeiro que podemos decir é que Elba era unha muller que viviu na montaña de Cabrel en torno a 10.000 anos atrás. Es que, claro, se pensamos no que estaba aparecendo na Atapuerca, pois isto prácticamente non é nada. Pero bueno, os sabedes que os seres humanos foronse espallando polo planeta de xeito gradual. Un dos grandes logros que acometeu este equipo, primeiro o reto, despois o logro, foi que de un fragmento do cráneo conseguiron extraer o ADN. ¿Sí? Ten en conta que é un resto de 10.000 anos e é unha bióloga que se chama Gloria, que estuvo pois hai un par de meses aquí, foi un momento bastante emotivo cando veu Gloria a ver a nosa figura de Elba. Despois de abandonar varias veces a súa investigación, conseguiu extraer o ADN do oso petroso. O oso petroso está por riba do oído interno, un oso que ten unha densidade moi grande, pois petroso da pedra, de aí conseguiu extraer o ADN. A súa estatura, a súa robustez, e demais, xa ben marcada pola dimensión dos seus osos. Pero hai determinados elementos, como a cor da pele, a cor dos ollos, o do pelo, todo eso determinou o ADN. Seguramente que vos estará chamando a atención, bueno, hai varias cousas, porque se podemos, como era ela está de la mesma, pues era unha muller, sería en torno a 50 ou 55, que era robusta, que se sabe que probablemente tuvera unha lixeira coxeira, porque unha das súas tibias apareceu rota, mas unha soldadura moi defectuosa, por eso a representamos en cidade hacia adiante o seu caxato. E unha das cousas que vos pode chamar a atención é a cor da súa pele, non? Sí, non é como titularon os medios de comunicación, que famoso gran titular, a pastora do Cabrel era negra. Nin era pastora, nin era negra, porque non ten nada de color, é unha piel cobriza, moi oscura. Eu, ao final do verão, ou cando venho nunha expedición, a miña piel está así, como a de erva, máis ou menos. E eu vexo todavía algunhas habitantes das aldeas de Visuña que teñen esta cor. Ten en conta que estamos falando de 10.000 anos atrás, xente que vivía, que se desplazaba continuamente polo territorio, que a glaciación estaba retrocedendo, pero nas partes altas das montañas seguía habendo xeo, que o clima era duro. Pues llegaría esa cor de pel que ven a confirmar o que sucede no resto de Europa. Aproximadamente entre 3.000 e 8.000 anos atrás, pues os habitantes tiñan ese patrón de piel. Ollos oscuros, pelo castaño, e, bueno, quixemos que tuveran vestimentas que creemos que serían máis apropiadas para esa época, que eran como animales que cazaban ou carroñaban, porque non era solamente a xente tendemos a pensar que os humanos desde os neandertales eran os grandísimos cazadores, e non é así. Hai moitas veces, sobre todo os máis pequenos, que explico que tamén nos din que sufrimos moito estrés alimenticio, que é unha forma de decir que
non tiña un régimen de comidas como temos agora. Almorzamos, comemos un bocadillo de media mañá, comemos, merendamos, cenamos. Comían cando podían. Non é que non fixeran o desayuno, non fixeran a comida, é que comían cando podían. Ese era o seu régimen alimenticio. Alguna cuestión acerca desto? Non? Coñecíades a Eva, a historia de Eva? Non? Bueno, pois que sepades que na montaña de Caurel consérvanse, procedente da montaña de Caurel, consérvanse os restos de unha muller que en torno do Neolítico, en torno a 10.000 anos atrás. En concreto, nos mismos anos. E por último, antes de que me vayamos, quero que os cheguedes aquí un momentinho, porque tamén é un dos retos que cometemos. Decíamos que unha das rochas máis importantes, a rocha máis importante do seu parque da montaña de Caurel é a lousa. E algunhas das súas lousas sirven para facer isto. Estas son as pezas que se utilizan para as cubertas das nosas casas. E das casas dunha boa parte de Galicia, bueno, desde aquí exportas para todo o mundo, e as lousas procedentes das montañas do Caurel, pois, espalláronse por todo o mundo. Pasa por ser unha das millores series de lousas que hai en todo o mundo. ¿Sí? Como os podeis imaginar, para obter algo así, ten que ser un material prácticamente perfecto. ¿Sí? A minería da lousa é unha minería tremendamente agresiva, porque o produto que buscamos é isto, que procede dun bloque como ese, que é o que está no sustrato. Dun bloque como ese que se saca das canteiras, se pasa ás naves de transformación, onde se serra en bloques como este, que teño encima da cifra. O que me gusta moitísimo transmitir é que de isto a isto, como se pasa? Alguén pode dicir algo? Como se obtén isto? Dun bloque como este. A lógica nos indica que sería serrando, non? Se se serra de aí a aquí, para obter isto tamén se serra. Pero non. Isto se obtén por unha propiedade que ten esta lousa, que é o que se chama pizarrosidade. Que esta lousa esfóliase. ¿Sí? Ahora o bloque está na mesa do labrador, en posición vertical. Unha peza como esta que se chama guillo, o primeiro que fai é medir. ¿Sí? Esta anchura. Vai a obter un bloque desa anchura. O coloca nesa posición e simplemente cun golpe a lousa abre. Move para aquí e separa un bloque desta anchura. Despois abre a metade da metade, a metade da metade e a metade da metade e obtén 6 lousas de 3 milímetros con este guillo. De acordo? E é esfoliando, non é serrando, é simplemente cun golpe seco. De acordo? Iso, claro, habería que saber facelo e hai que partir da base de que a lousa ten que estar mollada. Vale? Todo isto que me levou un ratinho a explicar, en menos do que a mí me levou a explicar, o labrador abre 3 ou 4 bloques como este. E unha vez que obtivemos isto, pues o resto do proceso xa é sencillo, darlle as medidas que se lle queren dar exactamente, ou darlle a forma que se lle queren dar para obter os distintos acabados que teñen as lousas. Isto unha vez que o temos xa esfoliado, manéxase relativamente fácil. Incluso os louseiros, o sea, operarios que colocan nos tellados teñen unhas tixeiras moi contundentes que as recortan prácticamente para darlle a forma que queren. É unha lousa dura ou é unha lousa? A lousa é un material rocha dura ou blanda? Blanda. Dura ou blanda nas rochas, sabedes o que significa, que é maior ou menor dificultade para rallar. É blanda. É blanda, tremendamente blanda. É moi compacta, moi pouco porosa, pero é tremendamente blanca, tremendamente blanda. Rállase casi con calquera cousa. Aínda que ten un pequeno contido de cuarzo, o que fai que a lousa tamén ralle outros materiais máis blandos. De acordo?
E con isto eu non teño máis que añadir para que podades salir máis ou menos en hora, senón Quique lle desbaratamos os planes. Nada máis, que o pasedes ben por as nosas montañas e que aproveitedes as explicacións de Luis, que seguramente que serán boísimas. De acordo? Pois veña, hasta a próxima. Como mínimo habrá que darlle un aplauso. Non aplauso.